Ya. Vale, imos empezar polo escritor ou escritora da nosa compañía de ópera Pisamers, que será... Ainhoa López.
pensa que aún queda moito, tens que gravar moitas cousas, moitas cousas. Luego un portapilas o 2 pilas AA. Un portapilas no tengo, 2 pilas AA sí. No es AA. Vale, ahora unos cables conductores. Bos días, Martín. Podes te presentar? Ola, son Martín, o director e o músico do proxecto Loba. Como debes preparar ao mesmo tempo a dirección e a música? Ben, a música só tengo que facer toda a música para a ópera e a dirección un pouco máis fácil para min, pero é unha das máis importantes, porque tengo que xestionar o diñeiro, poner todos de acordo, porque se non nos ponemos todos de acordo, non valen de nada. Logo. Que parte te preocupa máis, a dirección ou a música? A música é a que... Sí, a música. Porque tengo que crear todas as canciones, a dirección é importante, pero non é tan importante como a música, porque sin música non hai ópera. Como se sente ser o xefe de todo? Se sente ben e mal, dependendo do caso. Porque ás veces... tengo que poner todos de acordo e se cometo un error todos o fan. Foi difícil organizar todo? Non e sí. Por que? Porque hai que poner todos os intérpretes, o rexedor e todos os demais, hai que ponerlos de acordo. É moi difícil. Moitas grazas. De nada. Hola, bos días. Podes presentarte? Sí. Eu son Rubén e sou o rexedor da compañía Pisames, da compañía de ópera Pisames. Está todo baixo control para a función? Sí, eu creo que está todo baixo control. Eu creo que está todo baixo control porque o temos todo máis preparado e ensaiado para os ensaios. Eu creo que faltan algunhas cousas, pero en general está todo controlado. Que é o máis importante para que todo saia ben? Axudarnos entre nos a solucionar os problemas que nos quedan e confiar que todo saia ben. Que pasaría se alguén se equivoca? Que dentro da función... Sí, na representación. Que intentaremos disimular o mellor que podamos para que non se note que fallamos. Estás preparado para salvar o espectáculo? Sí, eu creo que estou preparado porque máis ou menos o teño todo controlado. O que temos que facer é o que ten cada un que facer. Moitas grazas. Adeu. Bos días, podedes presentarvos? Eu son Ainhoa, son unha intérprete que interpreta a Bianca. Eu son Ainhoa López e son a intérprete que interpreta a Alba. Ola, chamome Alba e sou a intérprete que interpreta a Emma. Estades nerviosas para a representación? Sí, estamos. Ser intérprete non é
como pensábamos. Ya. Eu penso mesmo ser intérprete non é nada fácil. En un principio nos pensábamos que sí que era fácil, pero al final non lo foi. Sí, eu estou moi nerviosa, non sei. Que foi o que máis vos costou? Eu creo que o que máis costa é cando hai que representar. Eu creo que o que máis nos está costando e nos custará será afinar as cancións. Para mí, o difícil de aprender son los textos grandes, porque tú cuando ves ese tipo de texto dices, no sé esto. Se esquecedes o guión, que facedes? Tratamos de improvisar añadindo ou cambiando algunas palabras para evitar cambiar ou parar a presentación. Sí, eso costa, pero pódese sacar. Que personaxe vos gustaría ser na vida real? Eu creo que si podo elixir ser alguna dos personaxes Como te sentes vendo que a tua historia vai representarse? moi nerviosa, porque teño algo de medo de que a la xente non lle guste. Moitas grazas. Adiós. Adeus. Bos días, Marta. Podes presentarte? Eu son Marta, de caracterización e vestiario. Foi difícil preparar todo o tempo? Sí, a verdade foi difícil, pero o logramos. Que personaxe che gusta máis como quedou? Alba por os adxetivos, a vestiario e a caracterización. Que personaxe ten o look máis top? Emma por os accesorios. Moitas grazas polas túas respostas. Hasta logo. Hola, bos días. Podedes presentarvos? Eu son Leo, escenógrafo de a compañía Pisamers. Eu son Dylan, escenógrafo da compañía de ópera Pisamers. Estades contentos co resultado? Sí, a escenografía foi moi difícil, pero ao final pudimos facelo, aunque todavía nos falta facer o fondo. Ti, Dylan, estás contento co resultado final? Sí, aínda que nos costará moito, lo dimos hecho en el y yo. E cal foi a parte que máis vos costou? O armario, porque antes era moi grande e tivemos que recortalo para que fora máis pequeno e que quepa no autobús. Cal é a parte que máis vos gustou? Eu creo que pintar o armario, porque era divertido pintarlo. Ti, Leo? Tamén pintar armario, porque teníamos un rollo de pintar que me gustaba pintar con él. Houbo algún desastre montando todo? No. Gracias, hasta luego. Hasta luego. Hasta luego. Hola, bos días. Podes presentarte? Sí, eu son Diego, o técnico de iluminación e son da obra. Tiveches que facer probas? Aínda non,
pero un día antes da obra vamos a hacer un montón de pruebas donde poderemos practicar. Estás nervioso por se algo falla? Sí, porque cando algo falla pensas que todo o mundo vai notalo. Que efecto tes máis ganas de usar? Todos, porque cando queres facer algo sempre tenes aí ganas de facer. Non sei como explicarlo. Crees que vai sair todo ben? Eu espero que sí, por lo menos. Solamente nos falla practicar moito. Moitas grazas, ata logo. Chao. Hola, somos Jorge Vera, da compañía de Ópera Pisamer. Somos Relacións Públicas e documentalistas. O que facemos é crear cartéis, crear os dípticos para o día da representación, a publicidade da nosa ópera, máis as fotos para as diapositivas, para os pais, as entrevistas. Esperamos que vos gusten. Ata logo. Vera, adiós, di adiós. Adiós. Adiós.